days, you're dazed by storms ahead. When long rain En Zafra podedes ver unha obra que comezou fai moitos anos, pero que non cheguei a finalizar hasta fai relativamente pouco. Sing now, it falls to me. Son 19 obras de fotografía e de fotografía intervida por medio da pintura, non? Nas que intento narrar pois un pouco sentimentos e vivencias de toda a miña vida. É un final do proceso no sentido en que, tras a idea de realizar Zafra, pois o camiño foi difícil, en certo modo, porque era novo, non? Pero, en todo caso, foi un final que abriu máis portas para poder chegar a outras salas, non? Porque facilitoume poder seguir traballando, ou polo menos ter máis conciencia de ter un futuro eu mismo coa miña obra gracias a Zafra. Ainda que empecé coa pintura e logo vi a fotografía, pois retroalimentanse mutuamente, non? E aínda que hai fotografía sola, tamén hai fotografía intervida, pero dun xeito moi minimalista, non? Así, intentando buscar a metáfora, porque claro, unha fotografía de por sí xa interpreta algo, xa define cousas. Sempre vin que as fotografías tiñan como unha lectura escondida que me gustaría poder sacar a luz, non? Estou contento de estar aquí porque puiden chegar a un punto, non? Un punto concreto que non estaba de todo seguro e que tardei tanto, pero que ao final logrei. Agardo que os visitantes e a xente que quera disfrutar desta obra pois sexa capaz de ver cos meus ollos.